Ola, Franciño, moi bons días. Como che vai a semana, amor? Non sei se verás primeiro o vídeo ou recibirás antes a carta. Se ves o vídeo, supoño que será xusto antes dos exames. Xa sabes, o que che digo sempre, dormir ben o día anterior e ir moi tranquilo ao exame. Estou seguro de que aprobarás, pero se non é así, non te preocupes, non pasa nada. Como sempre che digo tamén, o importante é que desfrutes aprendendo cousas, non unha nota que che poñan nun papel. Sabes, esta semana estiven en Crasier. Cada día, pola mañá, vía os mozos e mozas ir ao Instituto de Nyon. Poñíame moi contento pensando que o curso próximo serás ti un deles, con todas as novidades que iso che vai traer. Novos profes, novos compañeiros, novas asignaturas, novas actividades deportivas e de outro tipo. Pero bueno, para iso faltan aínda 3 meses. Agora o que tes que pensar, nada máis acabar os exames, é en desfrutar do verán facendo cousas que che gusten, con amigos cos que o pases ben. Aínda que sei que che gustan moito os videoxogos, eu aconsellaríache que en verán aproveites máis para sair á natureza, para facer deporte ao aire libre, sendeirismo, camping, etc. Porque, como sabemos, o inverno en Suíza é longo, e xa vas ter moito tempo nesa época, neses meses fríos, para centrarte na pantalla do novo ordenador que alguén que eu coñezo che vai regalar como premio por pasar ao instituto. Unha noticia é que Fina irá de visita, irá a vervos, se está ben de saúde, por suposto, a mediados finais de xuño, do mes que ven. Os días que coincide coa Copa do Mundo. Lembra, por favor, guardar un pouquiño de tempo para ela. Vai estar unha semana. Como che digo sempre, non sabemos cantos anos máis estará Fina con nós, e por iso é moi importante que desfrutes da avoa todo o que poidas. Aínda que Fina quizáis non che poida ensinar historia, literatura ou esas cousas académicas, si podes aprender dela moitas cousas sobre a vida, e sobre todas esas preguntas que seguro tes nestes anos difíciles da adolescencia. Mándoche unha aperta moi forte, Francisco. Quéroche moito, meu amor.